O día 10 arrancará oficialmente o Nadal en Boiro, co ascendido do alumeado que contará cos nenos da Asociación de Diabéticos Anedia como convidados especiais. Dende entón e prácticamente a diario desenvolveránse actividades para público familiar na Carpa dos Soños que se instalará na Praza da Boqueira da Negral. Unha carpa que este ano incorpora unha vertente solidaria en favor de Cáritas Parroquial. Pois a campaña que queremos lanzar é a entrada a cambio de pois, un produto non perecedero. O que intentamos é recaudar para logo trasladarlle o que recaudemos de alimentos a Cáritas de Boiro, pois para que todas as familias pois teñan alimentos en estas fechas, sobre todo tan señaladas. A mocidade terá tamén unha ampla oferta de lecer con actividades como microabertos, sesións de rap ou un escape room que se desenvolverá no local Leña Verde. Temos unha actividade para que se vai a levar ao local de Leña Verde o día 27, 28, 29 e 30, que é un escape room. En principio, estamos valorando de facer unha sesión máis infantil que englobe aos rapaces máis pequenos e as familias e despois outra sesión pois, para un grupo xa de rapaces máis adolescentes que englobe pois, edades de entre 14, 15 hasta 20 anos. E para os adultos, o Concello traballa na organización dun concerto de música dos 80 que aínda está por definir. O programa complementarase con actuacións teatrais todos os venres na Casa da Cultura, animación itinerante de rúa e espectáculos de maxa.